En primer lugar, debo dicer que agradezo con todo o cariño con que fun invitada esta invitación, que me dá ocasión para salir das aulas universitarias, encontrarme con o sector e levar a cabo ese proceso interactivo de coñecemento. Sin esa cercanía, na universidade non seríamos capaces de facer nada que valera a pena para algo, excepto ter o placer noso por un maior conocimento. Hoxe vou a facer unha presentación que ao mellor non esperades, porque é fundamentalmente cualitativa. Tan afeita a facer estudos sempre apoiados científicamente, ao final incluso nun aparato matemático bastante complexo. Hoxe vou a ver se son capaz de salirme desa estrutura tan pechada, precisa, matemática e concisa dos números e ir a unha presentación de tipo cualitativo donde respondamos algunha pregunta que os economistas non soen facerse. Sabemos non técnicamente como son os procesos de produción, eso é cuestión de outros campos do conocimento e da investigación. Tampouco aos economistas se interesa por que se produce, sino nada máis que o que se produza teña rentabilidade, e cando máis se nos movemos nun campo dos economistas liberais. E tampouco lle interesa ao economista para quen se produce, con tal de que teñan mercado aqueles produtos que se producen. En cambio, nós, ou eu, neste momento, se me permitides ese plural que non me correspondería, vou ver se son capaz de contestar por que, pescando, temos que ter coñecimento do que o resto da sociedade lle debe a pesca para ter unha cantidade elevada de fundamentos que defendan o sector pesqueiro. E esta defensa do sector pesqueiro sabedes que se move no campo non só económico, sino administrativo, político e institucional. E ese é o plantexamento. Se titula, polo tanto, a pesca, actividade económica estratégica. En primeiro lugar, fixándonos no que é o país galego, e por que me fixo especificamente o país galego en primeiro lugar e non en todo o Estado, por unha razón de peso, e é unha razón de peso económica. En Galicia, que a súa costa, que é aproximadamente a terceira parte da costa de todo o Estado español, en algúns campos pesqueiros, en algúns subsectores pesqueiros, prodúcese a terceira parte e nalgúns máis da mitade de todo o que é producido, distribuído e consumido en España. Pero temos unha población que, a respecto da española, é moi pequena. Tan pequena que o total de afiliados ao réximen especial de traballadores do mar en Galicia solo son 22.326 personas. Se eu fora un economista de libro ou rata de biblioteca, diría, total, con ese emprego, pouco temos que defender, ou pouco significado pode ter. Pero vamos a ver se somos capaces de converter eses 22.326 empregados directos en pesca, que son só os tripulantes, é dicir, son empregados na pesca que traballan a bordo de algunha embarcación. Aquí non figuran nin as mariscadoras, que non están no réximen especial de traballadoras do mar, directos, nin os traballadores e autónomos do sector piscicultor e miticultor, do mexillón, non están ningún dos empregados en terra das empresas pesqueiras, non está ningún comercializador de peixe, non está ningún transportista de peixe, non está ningún traballador ni traballadora da conserva, non está ningún autónomo ni empresarios da conserva, non está ninguén de ninguna cámara frigorífica, transporte e almacenamento. É dicer, que significa eso? Significa que, fiándonos exclusivamente desas cifras, cometemos un grande erro de minimizar o significado do sector pesqueiro. Tamén os economistas habituais que non coñecen a pesca teñen o mal gusto ou mal hábito de representar o significado da pesca utilizando o produto pesqueiro vendido en lonxa en primeira venta a respecto do PIB. E dicen, eso é un significado ridículo. Se pensa que se pode chegar
a prescindir da pesca, dada esa capacidade pequena de representación, ollo, utilizando esas cifras. Nos fixemos traballos como as táboas input-output que teñen todas unha representación en valores cuantitativos expresadas en diñeiro, en euros, pero recollen na súa metodoloxía a representación de todos e cada un dos sectores que interveñen de forma necesaria, é dicer, técnica e estruturalmente necesaria para chegar a conseguir unha unidade de pescado. E esa representación cualitativa e cuantitativa reflexada nas táboas input-output, dixemos xa hai varios anos que debía pasar a representar o significado da pesca e non a relación porcentual do valor do produto vendido en lonxa respecto do PIB, porque é unha cantidade mínima e ridícula respecto á representación pesqueira. Ben, só quería agregar unha cuestión. Desto que decíamos a representación poboacional, por que me refiro a ela? Fixadevos, saio do sector pesqueiro e vou a unha representación total da poboación. Dos dazas en Galiza, deses 2.700.000 habitantes, só en 17 concellos costeiros vive o 37% da poboación. E se collo todos os concellos costeiros galegos, temos o 66% do PIB galego nos concellos costeiros. Por que será eso? É que a xente ten vicio de ir a vivir ao lado da playa? Ou habrá alguna actividade económica directamente vinculada ca existencia desa costa que non só fixa a población, ollo, sino que é capaz de mantela reproducindo a actividade económica inicial. Unha actividade económica non é algo conxuntural que fago hoxe e mañán desaparece. Non é un bingo, nin é Eurovegas, nin, se me permitides, é Inditex, que é un negocio financiero que hoxe vende camisetas e mañán pode vender teléfonos móviles. É unha actividade establecida, enraizada no territorio. E ese enraizamento, raigame territorial, é o que garantiza, vamos a velo agora, a súa sobrevivencia, reproducción e capacidade de manterse como actividade económica ao longo do tempo. Imos agora ao aspecto estratégico. Por que decimos que é unha actividade, perdón, ainda volvemos antes. Por que decimos que podemos definir a pesca como actividade estratégica? Por 4 características que só ten a pesca, das actividades económicas e industriais que existen en Galicia. Ten recursos propios. O produto é un alimento que non é nada despreciable desde o punto de vista da súa naturaleza. Ten unha característica industrial. Produce arrastre interindustrial. E ten unha característica temporal que outras actividades non logran, que é a perdurabilidade. Con estas 4 características que imos analizar, estamos en condicións de argumentar que a pesca é un sector económico estratégico e que temos, ademais, capacidade argumental dabondo para ir a onde faga falta e defendelo. Cando falamos dos recursos propios, podemos pensar sempre nos recursos mariños, como se o feito do seu carácter dotacional en moi boas condicións, praias, costa, litoral, constituíra o fondo de eses recursos. E, sin embargo, nos mariños e naturais, temos que ter en conta que existen noutras costas da Europa continental, da Europa comunitaria, seguramente atopamos a mesma cantidade de recursos naturais. Seguramente hai os mesmos recursos mariños e os mesmos recursos naturais. Pero fan falta as outras componentes do término recursos para que teñan naturaleza de bens económicos. Se eu posúo algo e non o sei explotar ou convertir en ben de mercado, non é un recurso. Entón, necesitamos os recursos histórico-culturais, necesitamos os recursos económico-empresariais que nos posuímos e necesitamos a capacidade de relación internacional que tamén constituye un recurso. O
Os recursos que foron descubertos por empresas pesqueiras galegas en Boston, xa sabedes, non? O chamado calamar de Boston estuvo ali toda a vida, seica. Tiñan o gusto os calamares de vivir ali, hasta que foron explotados por empresas galegas e convertidos en bens de alimento, traídos ao mercado e postos nun mercado que era quen de asimilar ese recurso. Aquelo non era un recurso, era un calamar. Entón, esa diferencia entre a existencia de recursos naturais e a conversión nun produto económico e o resto de dotacións que posúe a pesca galega. Histórico-culturais, pois é moi simple. Cando vamos a calquer praia, peirao ou beiramar, e vemos a 3 ou 4 ou 5 nenos xogando nunha barca e un é o capitán e manda sobre os outros e están entusiasmados, eso é un recurso cultural. Hai relación directa, cultural, histórica, de coñecimento e, se me permitides a expresión casi literaria, de amor e de boa relación co mar. É unha relación interactiva. Os galegos non vivimos de costas ao mar, vivimos con el. Cando ese mesmo neno acompaña a súa nai ou tía a mariscar e lle gusta mirar como buscan as ameixas e aprende dunha forma casi espontánea, temos un recurso histórico de relación co mar, temos un recurso cultural. Ese neno o día de mañá pode, se atopa as condicións sociais para traballar en condicións, adicarse ao mar, porque ten un conocimento que foi adquirido pura e simplemente por ser habitante da beira do mar. Temos recursos económico-empresariais. Cantas décadas, séculos, levamos relacionándonos co mar como mariñeiros e pescadores. Aí se dá un aprendizaxe que, como xa sabedes na anécdota, no chiste, aquel que era novo rico dixo, si, é novo rico, pero notouselle que non pudo comprar a cultura no Corte Inglés. Pois este recurso económico empresarial de coñecimento histórico tamén reproducido e en condicións de como se explota, de como se convirte en produto ese recurso con todo o coñecimento adquirido, que tampouco é reglado, non hai tantas escolas, verdade, onde se aprenda eso, pertenece ao tecido económico empresarial da pesca. E os recursos internacionais só me vou a referir a algo que conocedes todos perfectamente. Como fomos capaces de facer dúas cuestións moi importantes. Unha, sobardar as trabas para faenar nos mares comunitarios xa desde o 77. E a partir de aí, aínda que non tuveramos éxito político e institucional na relación dentro da Unión Europea, se foi bordeando todos e cada un dos obstáculos para seguir permanecendo en faena, para seguir sendo capaces de seguir faenando en mares que sempre utilizamos desde o punto de vista histórico. E relacións internacionais, pois non teríamos máis que decir cando se lle ganou desde España ao reino da súa graciosa majestade na Merchant Shipping Act un conflito xudicial de naturaleza que outras empresas españolas doutra naturaleza, aparentemente moito máis sofisticadas, non chegaban a ter. Seguimos logo. Os recursos mariños, vamos a falar un pouquiño deles. Son os actuais en explotación, pero recurso ten unha naturaleza dinámica. Recurso potencial é todo aquilo que pode ser convertido en alimento. Se a regulación futura comunitaria cambiase a definición de descartes, podíamos converter en alimento unha grande parte dos descartes que se tiran. Ou non? Seríamos capaces. Se eu examino a lista de recursos mariños existentes nos produtos que se comercializaban en lonxa hai 30 anos e os comparo cos de hoxe, hai mudas dentro dunha diversidade enorme. Mirade, na Comunidade Europea, cando empezaron a ter control sobre estadísticas pesqueiras, falaban de 35 a 50 especies. Unha lonxa nosa normal pode faenar ao longo do ano, pode faenar vendendo hasta 200 especies. Temos unha diversidade e unha capacidade de utilizar proteína mariña, alimento mariño, de toda a naturaleza ao longo de todo o ano, que constituye en sí mesmo un recurso actual e tamén un recurso potencial. Recordades, hai 20 anos, cando as cadeluchas se metían como sobrepeso,
Decían, os madrileños comen cualquier cousa. E hoxe é un recurso, sí ou non? Chegaremos, se pode chegar a comercializar lapas, se pode chegar a comercializar o que se queira, sempre cando haxa esa posibilidade económica establecida na sociedade de utilizalo como un recurso. Os futuros son os coñecidos e os non coñecidos. Eu non teño por que decir, aquí hai isto. Solo direi, como economista, aquí hai isto explotado en este momento. No futuro inmediato teño que ter a protección e salvagarda suficiente para que non se destrague o que no futuro poda aparecer de forma potencial. E ademais, digo, afirmo, por naturaleza de conocimento económico e histórico, que até o presente os pescadores galegos garantizaron a pervivencia dos seus recursos. É dicer, teñen unha conducta neta comparada con calquer outro empresario ou titular de calquer unidade de produción típicamente capitalista. Non son depredadores, non son suicidas desde o punto de vista económico. Non hai ninguén que, tendo conta dunha actividade económica, non hai ningún labrego, ni ningún pescador, non hai un labrego que un ano de fame acabe hasta ca semente. Terá que buscar outra maneira de comer, pero a semente terá que guardala. E se fixo históricamente sempre, incluso nas épocas de máis fame. No caso da pesca, a historia de pervivencia demostra que soubemos guardar o recurso que estábamos explotando. É dizer, esta é unha evidencia histórica de tal naturaleza que non ten maneira de ser contradita. A actividade económica require e ten e nos demostra que implica relacións co mar, aquelas relacións que chamábamos histórico-culturais. E foron sempre, que estén máis ou menos investigadas, no noso caso non quere decir que non existiran. De transporte, cando ledes un libro de historia un pouco científico, destos que escriben os mesetarios, dicen que Galicia está lonxe, entón hai que poñerlle coma de donde? Que de donde estás ti escribindo ou de Portugal? De donde estás ti escribindo ou de Inglaterra en barco? De donde estás ti escribindo ou de Asturias en barco? Ou do Golfo de Vizcaya? Ou de Canarias en barco? Galicia no 17 e no 18, con ese transporte, exportou gando vivo a Inglaterra, hai moitas vacas inglés que son heredeiras das galegas, e viño do Ribeiro, a través de cais, primeiro fluviais e despois do mar. Eso está feito, do pouco que fixemos na universidade que valera a pena, tamén sabemos eso, neste momento. Entonces, desde o punto de vista do transporte, tiñamos a presencia en riba dun mar con moitas capacidades, sobre todo nos meses menos violentos. De maio a outubro existiron sempre posibilidades de ter relacións comerciais e de transporte a través do mar. De pesca xa as conocemos, cultivadoras, pois o éxito do mexillón, que hai moito que falar del porque é un éxito espectacular na segunda mitad do século XX. Non hai na Europa atlántica nada semellante en éxito de cultivo como o cultivo do mexillón. É imposible atopar nada que produza 280.000 toneladas dunha proteína, ademais con todas estas características que anuncian ahora por la tele, de omega 3 e omega 6, é proteína pura, prácticamente non ten hidratos de carbono, prácticamente non ten grasa, esas grasas que ten son esas que son boas para todos. Conocemos o mar ca súa capacidade de actividades recreativas. E hai outra cuestión que é moi importante desde o punto de vista cultural, aínda que en economía non se utiliza nunca, é esa referencia ao papel simbólico do mar. Os seres humanos somos, como xa sabemos todos, algo máis que comida e materia, non? E na nosa maneira de vivir, relacionándonos cos demais, tamén temos referencias que fan chamadas a algo que ten un contido non material. Ese ámbito do simbólico, sempre que sexa referido á propia cultura, cumple un papel, se me permitides, de feedback. Retroalimenta as propias actividades que son solo materiais. É dicer, a capacidade de imaginarnos, se me permitides, unha utopía relacionada co mar,
cría capacidade material tamén de levar a cabo eso que pode ser unha utopía ou eso que pode ser un proxecto empresarial. Se non son capaz primeiro de ter esa relación de idea que proceda a súa vez dunha base material previa, non existiría esa relación con mar. En todo as islas británicas, casi todas elas, esa parte simbólica pasou a representar algo terrible, cheo de monstruos, casi como na época do Colón, o mar tenebroso. Nos, o mar, temos unha relación directa, casi de cariño, non nos dá medo. E cando nos dá medo, pois non vamos a él, nos temporales peores do inverno. Estas relacións son relacións que teñen un carácter estrutural, permanecen no tempo. Isto é moi importante esa perspectiva económica, non son conxunturais. As relacións económicas podemos definilas por unha só, ou por dúas. Unha, saber pescar. Saber facer. En calquera industria, dícese que o activo máis importante, material ou inmaterial, é o saber facer. Se sabemos pescar, temos algo que non ten ninguén. E os que declinaron a súa relación co mar esqueceron tamén o que era saber pescar. Non sei se deixaron primeiro de comer e logo de pescar, ou deixaron primeiro de pescar e logo de alimentarse con pescado. Pero nós, os pescadores galegos, sabemos pescar. E iso implica coñecer o mar, en primer lugar. Calquer mariñeiro noso coñece o mar millor que moitos estudiados en grandes centros. Conoce as técnicas de captura e é capaz de crear técnicas novas. Isto é fundamental, claro. De detección, cando non había grandes capacidades de detección a través de aparatos desde as ondas hasta os máis sofisticados no momento presente, había armadores e mariñeiros nosos que se poñían na proa e pode decirse que cheiraban a sardiña. Eso é saber facer unha detección directa. Temos conocimento da extracción, do almacenamento, da venda, en fin, da valorización necesaria para converter ese recurso en alimento. As actividades económicas queren decir tamén ter capacidade organizativa de equipos e capital. É a capacidade empresarial no amplio sentido, que por ser empresarial non quere decir de grandes unidades empresariais, senón a capacidade de organizar, dirixir, pescar, comercializar e valorizar, sexa de cal sexa o tamaño. O asombroso do noso sector pesqueiro, se comparamos con calqueira outro, é que na segunda metade do século XX, mesmo antes de que existiran facilidades financeiras públicas, houbo capital privado galego, convertido de outro capital, en concreto agrario e comercializador, que emprende labores de tamaño descomunal desde o punto de vista do tamaño do restante sector pesqueiro en actividades pesqueiras a 6.000 millas mariñas. Isto, o feito de que exista esta sola unidade, xa sabedes que me estou referindo a Pesca Nova e que co primeiro barco conxelador desplazado desde o porto de Vigo a 6.000 millas en 1961, antes da lei de financiación específica. O feito de que isto exista quer dicer que, fixádevos, había mariñeiros dabondo para facer esa tripulación. O barco non se fletaba simplemente por ter capacidade de construción. Mariñeiros reconvertidos da baixura, do litoral ou da altura do que existía en aquel momento. Había equipos, homes e capital suficientes nese momento. E desde ese momento, 1961 a hoxe, non fixo máis que ampliarse ese sector empresarial, non só o de máis alta escala, sino como tecido que por ósmose vai actuando hacia baixo o restante tecido productivo. Sería obsceno estar en Celeiro e non citar nesa segunda mitad do século XX o paso que se diu desde Burela e Celeiro a presencia actual. Nun dos últimos traballos que fixemos en o análisis da evolución das lonxas, das ventas e da capacidade en crecimento económico de Celeiro e Burela van por riba de calquera outra lonxa existente en Galicia nos últimos 25 anos.
E o que é máis importante, a cuestión non é o volumen, senón o tipo de pescado de elevado valor unitario que se comercializa e que esa relación perviva no tempo. Implica tamén saber usar o recurso institucional entre actores individuais e cas institucións públicas. Hai un momentiño, a entrada, estaba falando con unha persona que formou parte antes como directivo do clúster de empresas mixtas españolas e eu comentáballe que cada vez que desaparece unha institución asociativa da pesca, desaparece un elemento que ten capacidade de actuación e a súa vez de provocar crecimento económico a través do seu papel institucional. O feito de que existan asociacións de empresarios, de traballadores, do tipo que sexa, emanadas da actividade económica pesqueira, dá conta da madurez industrial do sector pesqueiro. É dicer, é unha componente indispensable para falar dese carácter industrial maduro e con proxección de futuro, porque ese carácter asociativo, a súa vez, ten capacidade económica visible estou mirando para o meu amigo Garat, estamos falando do mesmo, de promover a actividade no período seguinte. O conocimento aportado, a visión de conxunto, a eliminación de todos aqueles picos de contradicións individuais que podan existir, ou mirar o colectivo en lugar do privado, constituye un elemento fundamental desde o punto de vista da actividade económica que dá conta desa capacidade. E quere dicir tamén posuir a capacidade innovadora tanto técnica como organizacional. Aquí, fixadevos, só vou a citar unha cousa desde o punto de vista da presencia institucional dos elementos da política pesqueira común. Cada vez que hai unha reforma ou cada vez que alguén en Europa non ten que facer se lle ocurre un novo regulamento, nos atopamos sempre agora con dúas cuestións. Ou ben nos colle totalmente de sorpresa, pero enseguida se nos movemos para inventar algo, para salir ao paso, ou ben anticipamos calquera desas reformas, calquera deses aspectos regulamentadores para saber como hai que actuar. Eso é unha cualidade dun sector vivo e dinámico, como é o sector pesqueiro. A actividade económica é ademais internacional, como xa dixen antes, non nos vamos a parar máis, pero decir que conta con un aspecto económico fundamental que non se suele decir, ou non se suele citar na maneira que vou facer eu agora. Esa capacidade galega internacional quer dicer que nós importamos e exportamos no mercado mundial. Non tuvemos que esperar a que nos falaran os listiños do que significa a globalización. Xa estábamos actuando no mercado mundial. E pode parecer que alguén diga, bueno, é moi importante a exportación, pero a importación... Ben, pois eu quero falar dese aspecto importador. En grandes cifras, e son aproximadas, o mercado español consome cada ano 1,5 millón de toneladas de produtos do mar. Sí? Os galegos, na parte do congelado, suministramos todo e nos restantes aproximadamente 1/3. Pero se dá o caso que a medida que fomos tendo disminuídas as posibilidades de pesca directas, naceu un sector nacido da propia pesca con conocimentos internacionais que foi capaz de importar, traducir esa importación a galega e exportar desde Galicia. É dicir, todo o que entra en Galicia para importar non é para ser suministrado, xa o sabedes, menos o atún da conserva, as restantes importacións son para, pasando por Galiza, dirixirse ao mercado que nos surtimos. E saber importar, din os economistas que estudan os aspectos industriais empresariais e os aspectos de crecimento económico, é tamén un conocimento, é un saber facer. Importar non é unha relación de chamar por teléfono a alguén que me venda hoxe un patinete. Digo do patinete porque ten relación con outra empresa galega, pero agora non é cuestión de anécdotas. É, primeiro, manter unha relación estable, pacífica, económica, empresarial e avalada con un vendedor do mundo. Eso é importar. E logo, coñecer as redes comercializadoras no mercado onde me dirixo
para que esa relación permaneza. Non estou falando tan só daqueles mariscos que pasan por os sitios para tomar carácter galego, sino de todo aquelo que, conocendo a nosa capacidade de venda de pescado, fomos capaces de importar, que tomara o ton e a naturaleza de produto galego e ser capaz de vendelo, porque ese conocimento é o que garantiza que ese produto sexa pescado no mercado onde nós vendíamos. Quer decir que hai unha marca detrás, inmaterial, invisible, non formalizada ni legal, pero no mercado funciona. Outra característica daquelas primeiras que decíamos, a produción de alimentos é estratégica. Diría, para reforzalo, nada máis que todo o resto xa o sabemos, que non existe economía desenvolvida no mundo que non sexa autosuficiente en alimentos. Nin Estados Unidos, nin Xapón, nin a Comunidade Europea na súa orixe, nin Rusia, nin os países emerxentes, grandes países emerxentes, levan a cabo medidas de política, todos levan a cabo medidas de política económica conducentes a lograr a autosuficiencia alimentaria ou a producións estratégicas que a garanticen. Sí? En Alemania é probable que non sexan autosuficientes, é probable non, é seguro, en alimentos, pero garantizaron a través das súas relacións de comercio exterior, de dominio e de capacidade política, ter suficientes suministros. E hai unha cuestión fundamental. Cando digo a CE, Comunidade Europea, non a Unión Europea, sino a Comunidade Europea no seu orixe. Fixadevos todos os argumentos que lo hemos utilizado ao longo do tempo de naturaleza económica para contradecir a deriva que levan as regulamentacións comunitarias, baséanse precisamente no nacimento da Comunidade Europea. No Tratado de Roma, en 5 artículos que son fundamentais, se describe como a Comunidade Europea ten que garantizar autosuficiencia alimentaria ao coste que sexa. Tal coste foi durante 25 anos o 80% do presuposto comunitario. Orzamentos da Comunidade Europea desde as súas orígenes durante 25 anos financiou, da forma que fore, é dicir, mesmo estragando recursos, a produción agrogandeira para garantizar a autosuficiencia alimentaria. E en Estados Unidos, que nadie podría pensar que é sospeitoso de repartir subvencións a ninguén, faise unha política agrogandeira de tal naturaleza que a subvención non vai directamente aos produtores. Controlan os mercados mundiais, son os primeiros importadores mundiais, controlan os mercados mundiais de todo tipo, hasta de touciño, para garantizar que a través desa compra e do valor internacional do dólar xamais teñan un problema de suministro nin de autosuficiencia alimentaria. No Xapón, todos os do mundo da pesca, non necesito decirvos como garantizan eles, é dicir, pasándose as normas polo forro para ter garantía de suministro de pescado, porque son os primeiros consumidores mundiais de pescado. E ademais, pasando por riba de todo o que faga falta, porque é unha cuestión de necesidade. Xa sabedes, os humanos nos dotamos dun esquema e aparato legal sofisticado, pero non hai que perder de vista para que nos dotamos del. Non será para que a lei se convirta na nosa cadea, sino para ter capacidade de transformación da lei e liberarnos das cadeas. Entón, o proceso hai que telo sempre na cabeza para non caer na depresión. A pesca, a actividade económica, creo que vou, pero acabo enseguida. Solo vou a citar outro aspecto que me parece que levanta a moral a todos os pescadores. Se dice, nos que son actividades moi subvencionadas. Hai 2 aspectos. Un, recordou monte un mariñeiro que estuvo nun acto previo de hoxe. Dixo, sí, pero as nosas subvencións na pesca teñen unha característica, que foron subvencións para deixar de pescar. Efectivamente, a política pesqueira común, hai máis dunha década, está escrita que se establece para regular unha actividade que parece perigosa. Porque dices, só se poderá pescar nestas condicións. Ollo, esta frase en leis
só a vin escrita para as actividades perigosas, como por exemplo as produtoras das tracas para as feiras. Só se poderá poñer esta fábrica de explosivos cumplindo estas condicións. E parece como se a política pesqueira común fora feita para guardar o recurso e non para regular a pesca. O sea, en que quedamos? Entonces, se a parte deste San Benitos nos cae o da subvención, vamos un pouco fastidiados. Pero eu traigo aquí unhas cifras que vos gustarán. No ano 2012, a industria eléctrica, que ninguén diría que non é estratégica, verdad? Parece como se nos interesara a todos. Bueno, lógico, non, só faltaría que alguén o puxera en cuestión. O que si poño en cuestión son os 5.400 millóns de euros de subvención. A construción automobilística non acabei de facer a suma, parei en 100 millóns de euros. E digo construción automobilística porque en España, ollo, non hai capital automobilístico español. Nin se construye, nin se fabrican automóveis, se encartan, se construyen, se ensamblan. É un proceso finalista. E digo eu, que lle pasaría ao Estado español para ter que subvencionar a Citroën? Pois deben ter unha relación íntima, pero eu non a entendo. E da pesca non sumei as nosas subvencións, pero se collemos só os 4.200.000 do ano 12, financiados a 75% con fondos FEP e o 25% españois do Estado, son para desguace. Eso non é unha subvención. Eso é unha prima para que desaparezcas. E só traigo orzamento a Consellería do Mar, porque se collo as outras subvencións e ten 178 millóns de euros de orzamento, aunque os dira todos para subvencionar, nunca chegarían a cumplir. Acabo ahora mismo con esa actividade. O Estado regula, controla, subvenciona actividades económicas de todo tipo, pero as estratégicas en cada Estado son mimadas polos Estados das distintas economías. Querríamos ter o mesmo tipo de mimo que as eléctricas. Razón suficiente é o seu rol de actividades necesarias, tanto directa como indirectamente. Con esta característica de actividade pesqueira non necesitaríamos ningunha outra cousa. Simplemente decir, temos todo o tecido empresarial dependente de nós, e temos a produción de un ben que é imprescindible. Vou a pasar moi rápido, para solo facer un vínculo económico cuantitativo. É o referido ao arrastre industrial. A pesca, vou a dicilo 50.000 veces se é preciso, non é unha actividade primaria. Fixadevos a definición de actividade primaria, vou na decir, pois a comparamos ca pesca. A actividade primaria é aquela actividade que produce un produto camao e o vende directamente ao consumidor. Non hai ningunha actividade pesqueira que seña primaria, porque o marisqueo, que aparentemente utiliza técnicas primitivas, non seríamos capaces de colocar o produto marisco no mercado de non existir a investigación, os centros especializados, a regulamentación e o conocimento das súas condicións sanitarias e das mareas vermellas para colocalo como produto. Se non existisen biólogos ou biólogas contratadas polas mariscadoras para elaborar os planes de explotación, non existiría produto. Se non existira acceso con combustible en automóvil ou en barca ás playas, non existiría marisco. É dicir, non existe ningunha actividade de ningún subsector pesqueiro que se poda chamar primaria. É industrial exactamente igual que calquera outra industria, en números, contabilizada, en términos de coeficientes técnicos de industrialización. Non vou a facer máis fincapé, quedaríame para eses minutos que temos para despois o diálogo. Digo, ademais, que as actividades económicas, como esta da pesca, teñen un carácter estrutural, perviven no tempo, non son esporádicas e manteñen, como calquera outra actividade industrial, unha lógica interna de crecimento que hai que respetar. Esa lógica interna de crecimento é, en cada industria, a precisa en cada momento, dependendo do desenvolvemento técnico, que hai que coñecer tamén. E as actividades da política económica, de calquer naturaleza, poden ser funcionais, o sea, poden ser ben acaídas ao sector,
ser capaces de provocar empuxe no crecimento dese sector ou poden ser destructoras das súas posibilidades. Estos son relacións de poder. Hai dúas razóns, e aquí acabo, de carácter esencial para defender que a actividade pesqueira sobreviva. Explota recursos propios, é nacida da independencia económica e produce alimentos que cobren unha demanda non sustituível. Podemos sustituir no mercado mundial calquer outro tipo de produtos, aqueles que nós queremos comer e que estamos afeitos a que constituyan alimentos nosos, dada a nosa cultura, son insustituíveis. No Reino Unido, ao nivel da Segunda Guerra Mundial, consumían unha cantidade de pescado por persona parecida á nosa actual. 1940, 1945, eran 30 e tantos kilos persona ano. No momento presente non chegan a 10 kilos persona ano. É dicir, houve un cambio histórico, económico e cultural decisivo para levar a cabo esa relación, ese camiño de desaparición do sector pesqueiro. Nin Portugal, nin España, nin Xapón, nin outros países emerxentes queren cultural e históricamente abandonar a súa relación co pescado. E ademais descubrimos que desde o punto de vista da nosa saúde é moito mellor comer pescado que vaca tola europea. Entonces, esa descoberta que é intuitiva e non ten naturaleza económica defendible, parece que isto que acabo de decir, vexo que todos nos reímos, pois parece unha tontería, é unha cuestión desde o punto de vista dos dereitos humanos esencial, porque o feito de obligar a alguén a comer algo que nunca comeu é unha especie de tortura. Defender aquelo que son alimentos que estamos afeitos a consumir de forma permanente, temos ese gosto e son acaídos a nosa raza, pois é un dereito humano. E con eso remato, solo invitándovos a que creamos unha página web que ten todos os datos de comercio exterior e de relacións económicas galegas que podedes consultar. Está moi ben feita e aí temos actualizado todos os datos oficiais de estadísticas de moitísimos campos de actividade. Moitas gracias e aquí remato.